Benita naceu na Velleira, unha pequena aldea do concello de Muíños. Falar con ela é como sentarse cunha avoa. Cariñosa e divertida, relata as súas lembranzas, como cando coñeceu o que sería o seu compañeiro de vida. Conocín o meu marido nunha festa de cados que se chamaba Santa Mariña. Íbamos paseando, rapazas, e había unha señora vendendo unhas copiñas de licor café, e el colleu a copa, botou-me ao ombro e deu-me a probar. E eu contesteille, ai, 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 tú queres que che sepa os teus secretos. E aí empezamos, miña nena, e logo despois, cando nos viñemos por un atallo que había Muiños, que agora hai a central, que hai a carretera, pero antes era un sendeiriño, e el tiña bicicleta e veu pola carretera, cando chegou a Pazuela, xa nos peleamos, porque eu xa estaba xogando con outros rapaces, de aquí de Bugueimes. E así a miña vida, eu sobre os 18 anos ou así, que caseime. E aos 50 volvemos ir á iglesia e volvemos nos casar de segundo. Benita é a imaxe desa xeración de mulleres galegas que co seu traballo contribuíron a desenvolver o país. Traballadora incansable no campo, na casa e en todo canto se lle cruzaba por diante, desde enfermeira a albanel. Foi a llamar a nena aos albañiles porque para non pagar, que non tiñamos. E dicía, ai, que masiña tan boa. E logo, a mellor, non lle botaba o cemento que necesitaba e caía o trozo. Ai, ai, ai. Mesmo chegou a montar unha funeraria. Veu un señor de toda Xinzo aconsellar ao meu marido, puxemos funerarias e digo, saíamos para entierros e seguros por os pueblos. Traballei muchísimo, primeiro en Hermes, despois en Límite e despois, ao final, en Almudena. Na súa casa sempre había sitio para atender a alguén máis. Non sei se o veterinario que había é por un farmacéutico, sei por qué, viña cualquera que antes había, viña a medir os burros, os militares, bueno, moita, e todos me mandaban para a miña casa. E eu dicía ao meu pai, pero papá, nena, marcha a farlle de comer. Eu dicía, pero papá, se eu non teño nada, que lle vou fer de comer a esa xente? Bueno, tú arrénxaste. Entón eu, se un viña, o mellor de axudalo a sachar. Pois, dixe, bueno, pois unhos huevos, unhas patatas fritas e un xamonciño, se lle dou de comer. Tanto traballou que agora, recén cumpridos os 91 anos, di que se aburre. Agora aburro, me mira cando me chama o Kiko, que traballa na residencia, e dime, cha, e digo, bueno, neniño, iso non é traballar, estar quentiño, baixo luz, eu andaba de noite con as nevadas e sin luz, e día, iso ten razón, mamá. E xa digo, ora aburro-me, miña nena, porque os pueblos hai moita menos xente. Antes, ao mellor xuntabas, te xogabas unhas cartas, ou agora, que fago eu? Bueno, se agora ven o sol sí que salgo, pero claro, agora con tanta chuvia, estuve encerrada. Oxe, a vida no pobo nada ten que ver coa de antes, moito máis dura, pero para ela, moito máis humana. Antes os nosos paiciños que non cobraban subsidio, tiñan todas as festiñas, todo, e agora é diferente, miña nena, agora é moi distinta as cousas. Eu noto, mesma xente, todo. Antes íbamos a char e dicía, papá, nenas, vamos a axudarlle a esta persona que está a pé de nós, que lle falta ese trociño para ir para casa, pero agora non, iso non existe. Distinto, miña nena, o mundo está cambiado de todo. Hai cousas que se dá para mellor, pero